poesía sempre traemos unha poeta convidada. E hoxe temos o gusto, o prazer de contar con Rocío Leira Castro, que ademais case veciña nosa porque é do Concello de Cee. Compartir a tarde da festa da poesía. Rocío é licenciada en Matemáticas pola Universidade de Santiago e fixo doutoramento en Matemática aplicada a Enxeñería. Ainda que isto está moi relacionado cos números, ten outra faceta de poeta, de escritora. Desde moi pequena comezou a escribir e a participar en certames literarios, tanto de relatos curtos como de poesía, contando na actualidade con máis de 150 premios. E o primeiro deles gañouno con 6 anos. Por nomear algún dos seus premios de poesía, podemos citar o de Rosalía de Castro, de Cornellá, o de Andoniña Boandeira de Euskadi, o Premio de Poesía Concello de Mugardos, o de Mulleres do Noso Tempo, o de Terras do Chamoso, de Feliciano Rolá, e o Premio Avelina Valladares Núñez, entre outros. Unha das súas novelas máis coñecidas, que non é un texto poético, é unha novela, é Universo Pitágoras, donde Rocío é capaz de compaxinar as súas dúas grandes paixóns, que son a matemática e a literatura. Dentro da poesía, destacaremos a obra Obituario, que ademais foi galardoada nunha das edicións do Premio de Poesía López Ardeiro. E trátase dunha obra de denuncia social donde a protagonista é a violencia machista. E xa non vos digo nada máis, deixo-vos con Rocío, que seguro nos ten que contar moitísimas cousas.